Armando, o home das 1000 letras. Dis que naceu lonxe, mais ninguén o supera en galeguidade. Home inquedo de corpo delgado, un bule-bule que corre tentando atrapar o tempo fuxidío para festexar a lingua e as nosas letras. Aínda que gusta das gaivotas viaxeiras, tamén espalla as follas novas rosaleanas co claro desexo dun novo resurdimento. Na metade das buguinas e o asfalto tolo da chamada modernidade. Resoan nel o humanismo de Rafael ou as ensinanzas de Ricardo. 3 xeracións co mesmo nome de home ocupan o seu maxín, o moncho da xeración de entre 2 séculos. Na nós, outro Ramón brilla, e na etapa de posguerra detense nun egrexio filósofo. Mais Armando non se esquece das femias escollidas polas musas. Francisca, académica pioneira. Os animais que habitan os contos de María Victoria. A discreción da poeta María. A traductora dos mundos doutros, Xela. Os sons musicais de Luisa, que sonan medievais nos trovadores da ría de Vigo e nos versos dun rei sabio. Tamén a música que as cantareiras foron fiando na agulla do enxebre. O estudoso olla como Daniel debuxa a morriña, mentres o murmurio do rumoroso Eduardo xungue coa sensibilidade lírica doutro do mesmo nome. E o puro social de Manuel provócalle reflexións, como o historicismo doutro que se chama igual que el. Non deixan de doerlle as pedras de Celso Emilio. Escoita a pegada do nacionalismo de Vicente, unha verdadeira semente. O curioso investigador galego detense nun frade que foi máis que iso. E ule a recendo de potas e menciñeiros de Álvaro. Mais escritores son merecedores de atención, honra, agasallo e louvanza. Velaí os seus retratos. Francisco, Florencio, Antonio, Carlos, Manuel María, Xosé, Xosé María, Roberto, Valentín, Lois, Uxío, Xosé María, Manuel, Xaquín, Avilés, Eladio, Roberto, Ángel, Xesús, Luís, Fermín, Luís, Aquilino, Antón, Armando, Manuel, Luís, Manuel Antonio, Antonio, Antón, Xoan Manuel, Xoan Vicente, Manuel, Gonzalo, Marcial, Antonio, Florentino e Francisco. Agora o noso amigo vai á procura de Begoña, porque axiña ela será a xenlleira protagonista da escrita en Galicia. Dime as malas linguas que o atrevido Armando está a negociar con habitantes de outros planetas para celebrar nalgún deles o Día das Letras Galegas. Podería ser en Marte, Xúpiter ou Saturno, tanto lle ten, porque a súa vida xira ao redor dunha excelsa pasión, Galicia. Esta malpocada poeta gábase de coñecelo, do seu bo humor e a súa inmensa xenerosidade, e agarda que sempre teñan lugar novos encontros literarios, milleiros de sorrisos e perdure a gran amizade que se procesan.